Hoxe vamos a falar das DOMS, en galego coñecido como maniotas. Acontecete que te doe máis o corpo 2 días despois de entrenar? Isto é totalmente normal. Chámase dores musculares tardías. Entón, que lle ocorre ao noso corpo? Pois cando adestramos, sobre todo cando metemos exercicios novos, aumentamos a carga de intensidade, metemos traballos de forza, prodúcese unhas microrupturas nas fibras musculares do noso corpo. Neste proceso, o corpo activa un proceso de inflamación e a repara, causando así dor, rigidez e sensibilidade muscular. Por iso a dor non aparece de inmediato, tarda entre 24 a 72 horas, cando o corpo comeza a reparar o tecido danado. Isto é algo normal, sobre todo tende a acontecerlle a persoas que comezan a facer actividade física, a persoas que pararon e retoman a súa actividade despois dun descanso ou cando cambiamos o estímulo do entrenamento. Por exemplo, este sábado pasado fun a Beiro a unha carreira híbrida tipo Hyrox. Onte domingo sí que me notaba cansado, pero xa hoxe luns xa teño maniotas e, ao longo dos días, irame pasando hasta estar completamente san. E agora ben, que nos axuda a manexar estas dores musculares? Podemos facer un movimento activo suave, estiramentos lixeiros, unha boa hidratación, un bo descanso de calidade, que non é necesario parar por completo, pero si axustar a intensidade. Entón ter maniotas é bo ou é malo? Ter maniotas non é unha lesión, simplemente forma parte do proceso de adaptación do noso entrenamento. O obxectivo do adestramento non é causar dor, senón estimular un proceso de adaptación e que sea mantible no tempo. Mais non é mellor, adestra con criterio.